A Comisión de Economía e Facenda, reunida hoxe para a entrega do proxecto dos orzamentos municipais, xuntarase novamente o vindeiro mércores para tratar as emendas ao documento. O 10 de decembro someterase a ditame e o 14 podería ser levado a pleno para a súa aprobación. Sobre o contido do documento orzamentario, o voceiro do Goberno local explicou que será o máis cuantioso da historia, ascendendo a 76,6 millóns de euros, un 2% máis que o anterior. En canto ás súas características, definiuno como un orzamento expansivo, investidor e cunha grande carga social. Este orzamento ascende a 76.630.000 euros e nin que dicir ten que é o máis grande da historia. Quer dicir que nunca houve un orzamento tan alto como este no Concello, ou máis que alto, cuantioso. O capítulo de persoal ascende a 23,3 millóns de euros, incluindo a subida salarial acordada polo ministro Montoro cos sindicatos e a incorporación de 10 traballadores. 4 traballadores para o EDUSI, 4 traballadores para os mestres, para o tema da compostaxe de mestres composteiros e 2 traballadores para o seguimento do Risga. A petición do PSOE incrementouse a partida para a futura relación de postos de traballo ata os 300.000 euros. O gasto corrente contará con 33,9 millóns de euros. O incremento de 2 millóns con respecto ao ano anterior débese aos gastos relacionados co SEDUSI. Hai unha serie de programas SEDUSI que poñemos aí. Por exemplo, o que é fomento do comercio minorista, o que é como se chama, dinamización do mercado de abastos, o que é asistencia técnica. Dentro desta partida tamén se prevé unha posible indemnización de 466.000 euros se queda deserta a adxudicación do aparcamento de Béteris e o incremento de 300.000 euros para o servizo de axudas no fogar. Raimundo González destacou a reducción da débeda. No ano 91 creo que eran 11 millóns, casi 12 millóns de euros. A partir de aí foi subindo a débeda do Concello. Neste momento estamos a un nivel inferior ao ano 92. Por tanto, a un nivel similar ao ano 91. No capítulo de investimentos contemplanse as intervencións na Ponte do Burgo, a Rúa Loureiro Crespo, o Pabillón da Parda, as melloras en Mollabao ou o acceso a Monteporreiro, entre outras. A partida ascende a 12,5 millóns, os que habería que sumar os 37 millóns que Viacoa terá que empregar en obras de saneamento ou os 5 millóns que terá que investir a adxudicataria da piscina de Campolongo. Os investimentos do ano que ven do Concello non só os podemos limitar ao que ven, digamos, no expediente do orzamento, sino que tamén o hai que poñer en consonancia cos contratos que levamos asignados e que implican fortísimas inversións. Por último, o voceiro municipal destacou a conxelación de todas as tasas e impostos e gabouse de que o documento recolle demandas dos grupos políticos e das federacións veciñais.